Hoxe abriu o prazo para que os comerciantes se aderisen á nova convocatoria dos bonos Ama Ribeira, que se poderán descargar a partir deste xoves na web amarribeira.gal. O Concello destinou unha partida de 100.000 euros para financiar estes descontos, que teñen por obxectivo dinamizar o tecido comercial antes do inicio da tempada de verán. Contamos cun orzamento de 100.000 euros, algo que nos dará pois prácticamente para chegar a unhas 3.500 persoas do noso municipio, cos que contamos pois que eses bonos de 30 euros pois sexan ben gastados en todos os comercios do noso municipio que se adiran. A partir de aí, hoxe, unha vez presentada pois esta nova campaña, ábrese o plazo a partir das 12 da mañán para que os comercios poidan aderirse. O prazo de adhesión é, pois desde hoxe, é ata que remate a propia campaña de bonos, que será o 7 de xuño. Agardamos que pois esos 100.000 euros non cheguen ata o 7 de xuño, sino que se agoten moitísimo antes, porque iso será sinal de que a xente consume na casa, gasta na casa, e que desde logo vai aproveitar esos 100.000 euros que o Concello de Ribeira pon a disposición dos veciños e que invirte pois non só nos veciños, sino tamén en que os comercios pois poidan contar con un retorno económico en tempos pois de unha época quizáis máis baixa de ventas, posto que pois o que son as rebaixas do verán comezan en xullo, se mal non recordo, e que, polo tanto, pois prácticamente o tempo pasa voando e están á volta da esquina. A Asociación de Empresarios, quen agradeceu esta aposta polo comercio de proximidade, repartirá tamén 3.500 tickets de estacionamento para facilitar a afluencia de clientes. A parte, vamos a poñer tamén a disposición de todas as tiendas asociadas 3.500 bonos de ticket de parking para que a xente gaste o bono e pida os tickets de parking, que con eso seguimos dinamizando, seguimos apostando polo comercio de Ribeira, que a xente se encontre a gusto e que sepa que teña onde aparcar, que soliciten os bonos que están a disposición de todos os socios. Por a outra parte, tamén vamos a colaborar co Concello para que a xente que queira axuda para poder descargar os bonos, pois que acuda tamén á asociación, que a xente que está ali traballando pois tamén lle axudarán. Como en anos anteriores, serán descontos de 10 euros por cada compra de 30, cun máximo de 30 euros de desconto. O prazo para descargar os bonos permanecerá aberto ata o 7 de xuño, aínda que unha vez se esgote o saldo, quedarán sen validez.